Boas, estamos aquí con Laura Villanueva e con Lanzada Calatayud, dúas actrices de Enxebre, e imos aquí a facerlles algunhas preguntas sobre a súa experiencia nesta obra do Meco en conxunto coa banda do Grove. Que nos podedes contar dos vosos personaxes na obra? Bueno, no meu caso eu fago o personaxe de Mari Rosa, que é unha das protagonistas desta historia, e bueno, ela neste caso é un pouco a muller que sirve na casa do cura, e a raíz dunha serie de acontecementos, bueno, dun acontecemento concreto, pois é un pouco a desencadenante de todo o que sucede despois e que xa todos máis ou menos conocemos. Eso sería. E eu son a mala malísima. Son a xueza, la jueza na obra, porque o poder nesa época fala castelán. E bueno, pois represento un pouco a parte represora e a parte que busca por unha banda xustiza, pero por outro lado quere seguir mantendo a orde que había nese momento establecida de seguir tendo pues, controlado e avasallado a un pobo. E cal considerades que é a parte máis importante ou máis interesante de construir o voso papel? Preguntita. Interesante. Sí. Bueno, no meu caso, a interacción co resto dos personaxes cos que teño que entablar actuación e o xesto, o sea, traballar, porque eu represento, igual que Mari Rosa representa a dulzura, eu teño que representar a dureza, ¿no? E bueno, pues teño que traballar moito tanto o ton duro como os xestos duros na cara, ¿no? E expresar, eso hai que traballalo. No meu caso eu diría, bueno, efectivamente Mari Rosa é un personaxe moito máis dulce, non? É unha rapaza xoven, bueno, típico papel de coa súa parella e demais, pero bueno, neste caso é unha rapaza que tamén ten moita angustia vital pola súa situación, quere fuxir de aí, e eu creo que é interesante, por lo menos da nosa adaptación con respecto á obra original, é que María Rosa ten un punto un pouquiño máis determinado, non? Podríamos decir, ten moi claro o que quere, pero bueno, está nunha situación complexa, entonces, bueno, pues entrar dentro desa historia e conseguir meterte un pouco nese papel, pues un pouco máis, o máis difícil, diría. Sentides vos de algún xeito identificadas co vosso personaxe? Eu cando me cabreo cos meus fillos, sí. Pero, home, non. Eu para nada. Quero dicir, teño que traballalo e ao final, cando estás traballando un personaje así tan duro, pois incluso sintes certa empatía, ¿no? E ademais eu creo que dentro das dúas malas que representamos o poder, aínda que eu son xerárquicamente estou por encima dela, teño un pouco máis de empatía co que está pasando coa injusticia, ¿no? Que está pasando. E entón, eso me fai coller un pouco de ternura a personaxe, ¿no? Pero bueno, non me sinto identificado para nada. Sí, eu no meu caso, bueno, pois non sei se me sentiría identificada, eu creo que me sinto máis identificada coa cuestión coral un pouco da obra e que o que representamos que un pouco bueno, pues a situación da muller nunha sociedade profundamente machista, que sigue sendo así en moitos ámbitos, e bueno, un pouco a sensación de fartura, de un certo despertar, ¿no? Común, de, bueno, xa está ben, e a revelación, ¿no? Porque no fondo ti te revelas contra todo iso. Pero nese sentido, pois sí, me podo sentir identificada, claro. E que parte do personaxe das dúas vos resultou máis difícil de chegar a interpretar? Bueno, a min nos ensaios eu sigo dicindo o traballo cos demais actores na miña escea, porque ademais eu teño o hándicap de que eu non vivo no Grove,
Entón, moitos dos ensaios foron por Zoom, por videoconferencia, sobre todo cando estábamos traballando o texto, e claro, traballas o texto, pero despois tens que traballar os movimentos, os actos, e entón o que máis me costou foi eso, poder, porque en realidade, aínda que pareza que levamos moito tempo ensaiando, no, nos faltaría unha semaniña para telo millor. Sempre ¿no? falta unha semana, sí, non? sempre. Entón, a mí o que máis me está costando é eso, interactuar coa xente coa que estou na escena. E, bueno, pois no meu caso diría un pouco esa pena que ten que estar aí, ¿no? Como a dureza do personaxe, pero en realidade tamén desde a rabia. Despois hai un momento en escena que é un pouco violento, por decirlo así, entonces, bueno, pois é un pouco o momento máis que tens que meterlle aí máis intensidade, pois sí, diría que é o máis difícil. Como é o proceso de preparación desta obra? Pois mira, o proceso foi moi interesante, porque o proceso sí que empezou hai bastantes meses, sobre todo traballando co texto, non? Eu, no meu caso, ademais, teño que decir que eu non leera o Meco. A pesar de ser do Grove, non o leera. E para mí o texto foi unha sorpresa, pero despois todo o traballo de investigación que fixemos, todas as entrevistas de xente que sí que era experta na obra, como Magui, o propio Carlos Besada, bueno, pois ir descubrindo toda a potencia que tiña a obra e que eu totalmente descoñecía, non? Entón, bueno, pois desde non só o drama que representa, sino cando vas leendo te das conta que é un drama que sigue vivo, non? Porque ese machismo é estructural, sigue aí, ese, bueno, asoallamento do poder contra o pobo, pois en moitos casos está aí, non con a dureza, claro, contextual do momento que era unha dictadura, pero a mí me pareceu super interesante o texto. Además, eu traballei na parte de traducción e de adaptación á linguaxe, porque me parecía facelo, eso, bueno, tivemos varias discusións, pero facelo o máis realista posible o que podía ser o Grove dos anos 30, non? Cando a escribiu a obra, entón non nos parecía nin que fora en castelán, nin que se falara en certas partes o galego normativo. Creíamos que había que adaptalo a fala do Grove. Entón, además, eu como filóloga, esa parte lingüística gustoume moito. E despois, a partir dese proceso de documentación, de ter un pouco de texto, pois entra toda a parte de lectura colectiva do texto, memorizalo, que é gran parte do traballo que hai que facer, e despois xa empezas un pouco posta en común co resto de compañeiros, intentar tantear entre memorización máis saber como interpretar, e todo eso pouco a pouco pois vaise nutrindo. E xunto coa banda de música preparamos tamén primeiro as cancións de maneira individual, para ter claras melodías e demais, e despois xa en conxunto. Pero, bueno, todo se vai construindo pouco a pouco. E sigue vivo. Porque aún esta semana, non sei falando que nos falaron, pero había un texto que non acababa de pegar, Jana o Pan, non? Unha expresión, unha das cancións, non? Pois a letra non pegaba, entón, bueno, pois varias persoas da obra preguntaron a veciñas, a boas, a nais, non, a expresión é Jana o Pan, non? E iso se sigue construindo, quero decir que sigue sendo un proceso vivo. E houbo algún momento que vos marcara especialmente durante os ensaios? Pois mira, a min, a primeira vez que me subín o escenario, o sea, no local no que estábamos ensaiando, o escenario que se construí, que, bueno, son as escaleras, hai que estar bastante en alto, me deu bastante impresión esa porque ti vas traballando o personaxe, pero estar na altura falando, pois eso, avasallando a Mari Rosa, a Juan Manuel, e ver a todo o pobo aí, me marcou, sí. Sí, estou de acordo eso, ¿no? Como a escenografía é bastante particular,
Pero unha das cousas que máis como me impactaron e me gustaron foi a primeira vez que escoitei a música propiamente, porque, bueno, non tiñamos, primeiro estábamos co texto, e cando xa escoitamos por primeira vez esa base musical, pues, claro, de repente, bueno, é super emocionante, ¿no? E parece casi, o sea, é un musical, Sí. e despois, diría tamén o primeiro ensaio coa banda, eu nunca me vira nunha situación así, de repente estar ti, pois, coa banda, ter que, bueno, poñerte nese foco, pois, é unha pasada, nunca tuve esa experiencia, e a verdade que, pois, bastante increíble. E eu teño que decir tamén a primeira vez que escoitei a Laura cantando. Me quedei alucinada. O sea, se me puso a carne de galiña. Realmente precioso. Que importancia teñen os vosos compañeiros á hora de construir a obra? Toda. Si non sería un monólogo. E aparte que esta obra é especialmente coral, porque somos máis de 20 persoas traballando nunha obra, entón, pois, aparte de traballar, digamos, a parte actoral, bueno, hai que traballar tamén a psicoloxía, o ter bo rollo con todo o grupo, e iso é fundamental para que ao final a obra salga adelante. Sí, porque ao final non somos profesionales desto, cada un ten a súa vida, o seu tempo e ao final facemos o que podemos tamén, non? Entonces, hai moitas circunstancias, moito cada un, pois eso, estrés, situación de saúde, que tamén nos tocaron bastantes historias con respecto a eso e bueno, e despois a importancia toda porque canto, bueno, máis cohesionado este grupo, máis divertido, que ao final é o que é polo que estamos aquí, basicamente. Entonces, pois sí. E tedes persoalmente algún xeito especial para metervos no papel dos vosos personaxes? Bueno, por exemplo, creo que tamén pasa na vosa escena, como a canción é previa á escena, pois a min sí que me axuda bastante a entrar un pouco na emoción a miña canción que canto con Álvaro, que é o personaje de Juan Manuel, pois é unha canción bastante triste, entonces como que te axuda a meterte un pouco nesa historia e despois conocer o contexto do personaxe, cal é o seu modo de vida e sí. No meu caso é diferente, porque eu empezo con unha canción, cando consiga cantala, cómica, Sí, claro. o sea, irónica, unha parodia, digamos, do sistema, pero despois teño que cambiar radicalmente, subir máis escaleiras e xa poñerme no papel de Suiza mala, non? Entón, bueno, eso é o que me costa máis, traballar esa transición da comedia digamos, ao drama. Que supón para vos cantar dentro dunha obra teatral como esta? Me dá risa porque, claro, é que non ten nada que ver Laura comigo. Laura canta maravillosamente, eu canto como un grillo pisoteado, entón é a primeira vez que me enfronto a isto de cantar, non? Entón tiven a sorte de que tamén temos unha compañeira que é profesora de canto coa que estivemos traballando, sobre todo a secretaria, que tampouco ten unha voz maravillosa, Maseu. E, bueno, teño que decir que me está gustando o tema de cantar. Sí, unha experiencia que é a primeira vez e me gusta. Bueno, pues para min é algo increíble, o sea, chulísimo. Ter a oportunidade de facelo así, coa banda de música, pois é algo que poucas veces pode suceder. A min encantan os musicales, apasionanme. Entonces, xa se pudera bailar, eu xa estaría, vamos, porque, bueno, o que máis me gusta. Entonces, pois é algo increíble. E despois tamén un pouco a responsabilidade de facelo con esta obra, facelo aquí. Bueno, entran moitos factores aí, ¿no? Pero bueno, é algo para disfrutar. E como viviste desa preparación da parte vocal das vosas personaxes? Eu xa che digo que aínda me falta esa parte un pouco máis íntima coa banda, pero bueno, eu coa profe de canto que nos estivo axudando, pois a vivín a base de gravar,
estar escoitando no móvil, despois cando vou no coche intentar pillar o tono, repetir todo o que facía mal. Entón, bueno, está sendo un aprendizaxe e un proceso para mí moi interesante. Eu traballei con Laura da Escola de Música e bueno, pois foi un proceso moi chulo, pouco a pouco aprendendo a melodía e pareceu moi interesante como non enfrontarte dentro do primeiro día a verte coa banda, sino cada un primeiro afianzar a súa parte, pouco a pouco, despois escoitar como sería a base musical propiamente e bueno, pois eso, ensaiando moito e así. Cantando na ducha. Donde se poda, efectivamente, sí. É máis complicado actuar, cantar ou facer as dúas a vez? Para mí clarísimamente as dúas a veces, porque eu non cantara nunca. Bueno, non sabría decir, o sea, ambas teñen as súas complicacións e os seus riesgos tamén, porque no texto podeste quedar en blanco e cantando, pues bueno, desafinar, pues claro, bueno, ambas eu creo que obviamente son moi difíciles e cando as fas realmente entendes a dificultade da profesión, pero bueno, pareceme que como non concibo unha sin a outra, o sea, non concibo cantar sin interpretar ou... Entonces, bueno, pues sí. E que significa para vos cantar acompañadas dunha banda de música en directo? Jo, a mí me parece unha pasada. O sea, me parece que este proxecto precisamente é brutal por iso, porque xa o Grove ten un tecido asociativo moi potente, pero que poucas veces se traballa conxuntamente. Entón, facer este traballo en conxunto coa banda, que é nova recientemente, quero dicir que ten a banda 3 anos, Sí. 3 anos, aínda que leva xa feito moitísimos concertos. Nos levamos 33 anos en Xebre traballando como asociación cultural e teatral, pero creo que nunca se acometera un proxecto tan ambicioso e tan bonito, ¿no?, como este, porque ao final estás traballando con outra asociación musical no proxecto, eu diría, máis potente do Grove, quero decir, a lenda do Grove. Quero decir, que simplemente dis o meco e é como todo o mundo en Galicia xa o relaciona co Grove, sabe o que é, ainda que moitas veces non se coñeza ben a lenda. E claro, traballar na obra, reinterpretar ou adaptar a obra acompañada coa banda, me parece que é un luxo. Sí, e ademais é interesante xa non só pola cuestión identitaria, no, do que supón isto para o pueblo e que moita xente conoce e demais, sino facelo un pouco por primeira vez desta forma. A mí encántame como está situada a banda, no? É como un formato distinto, non é solo, ainda que hai xente que sufre, non? Claro, todos aí temos un pouco que adaptarnos a eso e algo novo, supoño, pero bueno, eu como público encantaríame velo. O sea, que se non participara, encantaríame velo esa maneira, como, pues que guai, por primeira vez ver no Auditorio do Grove esa disposición, non é só un concerto simplemente da banda de música, sino que, pues bueno, neste caso hai como esta fusión, máis a disposición do espacio, pues, bueno, pues moi... Aparte que é unha obra que actualmente eu creo que non se podería facer sin, quero dicir, a banda me parece complicado que evidentemente pode facer un concerto, pero non tería potencia se non hai a parte de teatro detrás. E o mesmo o grupo de teatro, non? O grupo de teatro, pois, digamos que se potencia moitísimo máis a obra coa música en directo. Como coordinades a interpretación coa música en escena? Como coordinamos, perdón, que non... A interpretación coa música. Como coordinamos? Esa parte, como a teño tan verde, Sí, o sea, como coordinamos refíreste a como iniciamos a canción ou... Como actúas, non? Como actúas ao mesmo tempo que... Sí, como... Neste caso, por exemplo, a miña canción arranca despois, bueno, casi ao principio e bueno, pues dá lugar a inicio da escena, bueno, e empeza un pouco a
acción en base a... Non sei moi ben que decir, a verdade. Que decir... Sí, bueno, estaba pensando, creo que é interesante aquí neste caso como a comunicación que ten que haber de alguma maneira co director da banda, ¿no? E como ao estar tal e como está colocada, pois claro, o director está mirando para nós, entonces no meu caso non necesito tanto esa entrada, ¿no? Por parte do director, pero mellor hai outras cancións que empezan de outra maneira, entonces... Sí, claro, eu como totalmente lega no mundo musical, onte, cando estábamos ensayando, como eu non salgo hasta o final, estaba vendo, ¿no? Porque era a primeira vez que tiñamos a banda baixo, que se facía por primeira vez o ensayo, e claro, eu miraba para os que iba saindo, antes de empezar a canción, e entón miraba para Víctor, para o director da banda, e digo, como saben cando van a empezar, independentemente de todo o que tiveran ensayado. E me fixo moita gracia, ¿no? Porque Víctor era unha mirada e un xesto coa cabeza, e entón sabías que tiñas que entrar nese momento. Non sei, o mellor vos estades aceitas, pero a mí me pareceu magia. E bueno, que emocións intentades transmitir coa vosa canción dentro da obra? Bueno, a miña é cómica, así que, bueno, pues espero que se ría. Pero bueno, a emoción, ao final, esa canción, digamos que primeiro rompe o xeo, porque a anterior escea é unha escea moi dramática, a escea dramática da obra, rompe o ritmo, digamos, porque cambia totalmente a comedia, e eu, bueno, espero que a través da canción a xente poda entender quenes representamos as tres persoas que estamos cantando en ese momento e que vai vir despois, non? Sí, eu creo que neste caso as cancións actúan un pouco como contextualización de que está sucedendo cos personaxes. A que canto eu con Álvaro, que é o personaje de Juan Manuel, pois sería un pouco a presentación da intrahistoria de, pois bueno, Mari Rosa ten unha pena, el non sabe exactamente o que é, intenta suplicarlle que por favor que lle conte o que está pasando, entonces, pois Mari Rosa un pouco costalle expresar realmente o que sinte e bueno, iría un pouco por aí os tiros. Que vos achega esta experiencia a nivel persoal e artístico? Bueno, a min, o que sempre intentei decirlle a Jacobo, que tiñamos que apostar máis por musicais. A mí tamén me gusta moito Un sueño. de bailar, xa me parecería a bomba. Sempre o dixen facendo playback, pero non pensei que iba a cantar de verdad. Pero eu creo que o musical é algo moi potente, e porque ademais gusta moito no Grove. No Grove hai moita tradición musical, moita tradición de cantar, e eu, vamos, a mí é decirlle ao director cando remate, se sale ben, ves como podemos facer un musical. Bueno, creo que a palabra un pouco sería reto, ¿no? Reto no artístico, porque aínda que haya xente que nunca se veu nesta situación cantando, ou eu que, bueno, de cantar algún grupo de música e tal, nada parecido, nin similar, e menos incluso no tipo de música, ¿no? Ao final é unha zarzuela e tal, entonces sería reto, porque hasta tamén no aspecto personal, pois ao final tamén te ves nunha situación, bueno, de ter que manter un pouco a calma, unha posición un pouco vulnerable, estás encima dun escenario, entonces, bueno, pero reto e motivación, porque ao final é algo, bueno, pues moi divertido e moi nutritivo nese sentido, o sea que... Este proxecto cambiou de alguna maneira o voso xeito de ver o teatro? Hombre, é unha maneira de acometer o teatro desde o meu punto de vista, porque ata agora pois, te ocupabas, que non é pouco, de traballar a personaxe, de facer traballo realmente actoral, e agora hai algo máis no que tes que traballar, que a veces pois, te suena a chino, ¿no? Porque cando os primeiros
poucas veces que ensayamos a canción, ¿no? Cando Andrea me decía, baja unha octava, yo decía, que me estás contando? Entón, bueno, familiarizarte ca linguaxe musical e despois, bueno, pues darte conta que teatro máis música xuntos son moito máis que teatro por un lado e música por outro. Sí, eu creo que é un pouco entender cal é a dificultade, como decía antes, realmente da profesión, non? O sea, por un lado, a min facer este tipo de cousas dame máis ganas de facer máis cousas, máis proxectos deste tipo, como que te entra máis o gusanillo, pero tamén entendes pois o difícil que é pois ser actor, ou ser músico, ou facer as dúas cousas a vez. E, por último, que é o que máis disfrutachedes de actuar neste proxecto? As risas nos ensayos, bueno, eu disfrutei moito antes de empezar a ensayar. Eu disfrutei moito, como vos decía antes, coa investigación da obra. Pero despois eso, o compañerismo, o bo rollo que hai no grupo, atoparte a alguén, empezar a cantar xa porque tes a melodía aí, non sei, ir no coche escoitando cando por fin nos enviaron porque eu estaba ensaiando a canción, pero sempre cun piano, nada máis, detrás, para coller o tono. E claro, o día que me enviaron, digamos, a melodía coa banda, joder, que me quedei flipada, ¿no? Dios, isto é moi forte. Pero todo, a verdade é que todo o proceso, pero eu sempre me quedo coa parte humana. E me parece que, por que estamos facendo isto? Pois ao final, porque, bueno, queres aportar algo á cultura do sitio, bueno, de donde eres, pero tamén por divertirte. Porque estas cousas ao final son un reto, exixen responsabilidade, moito compromiso, moito sacrificio, moitas veces, pero ao final o pasas moi ben. Sí, o sea, o máis bueno, enriquecedor e ao final o factor clave de estar neste proxecto, aparte de porque nos gusta a nivel artístico, pois é a parte personal, porque ao final, incluso xa cando vai chegando a estrea, xa entra un factor nervios, o factor aí, bueno, tens que intentar disfrutalo, ¿no? Do mesmo xeito, pero o proceso, pois é, bueno, para min divertidísimo. E despois a min encántame ver como é o proceso tamén nos meus compañeiros, ¿no? Como van aprendendo, como cada un é como é, e coas súas circunstancias, e como decía antes, coa súa vida, que parece que non, pero bueno, de repente chegar a un ensayo e meterte no papel, ver o traballo que hai detrás realmente de memorización, e ver como van mellorando a min, bueno, a mí resulta moi fascinante, a verdad, encántame, e sorpréndeme moito ver os meus compañeiros nese, no, cando te sorprenden realmente dis, jo, pois que pasada, que guai, que divertido. Pois moitas grazas pola entrevista, foi moi interesante e agora só nos queda dicirvos que vos esperamos a todos para ver a obra do Meco aquí no Auditorio do Grove o 15, 16 e 17 de maio. Vémonos!